A directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, acompañada da delegada territorial da Xunta en Ourense, Marisol Díaz Mouteira, visitou hoxe o novo spa Viñoterapia de Leiro, instalacións impulsadas polo Goberno Autonómico xunto ao Hotel Monumento Mosteiro de San Clodio. A directora salientou que este servizo reforzará os grandes atractivos turísticos do interior de Galicia como destino de calidade. A Xunta, como sinalou, está implicada na mellora da oferta turística baseada no viño. Nese sentido, suliñou que o futuro plan enogastronómico axudará a mellorar os recursos que ofrece Galicia, e especialmente a provincia de Ourense con 4 das 5 denominacións de orixe vitivinícolas, e cuxos establecementos recibiron un 8% máis de viaxeiros no primeiro semestre deste ano, converténdose así na provincia galega cunha maior evolución. E hoxe, como pioneiros, inauguramos este primeiro spa do viño en Galicia. En Leiro somos pioneiros, ademais, tamén en moitas cousas. Tuvemos a primeira estación enolóxica, a primeira estación de viticultura e enoloxía de Galicia, a Evega, e a única polo momento. Temos o primeiro hotel monasterio de Galicia, o Hotel Monumento Mosteiro de San Clodio. E agora temos o primeiro spa do viño de Galicia. E o que estamos a visitar hoxe é unha instalación ambiciosa, na que a Xunta investeu máis de 1.200.000 euros para rehabilitar e equipar as ruínas das cabalerizas do Mosteiro de San Clodio e da adega onde se comenzaron a acumular os primeiros recipientes do Ribeiro. Deste xeito, o aproveitamento turístico do noso patrimonio creemos que camiña da man coa súa recuperación e posta en valor. O Spa Viñoterapia de Leiro é unha instalación ambiciosa na que a Xunta investiu nos últimos anos máis de 1,2 millóns de euros para rehabilitar e equipar as ruínas das cabaleirizas e da adega nesta vila termal. Neste espazo sitúanse as novas instalacións, resultado dunha coidada intervención e rehabilitación que permitirá aos viaxeiros gozar do descanso nun edificio con séculos de historia e onde se ofrecerán tratamentos que inclúen o emprego da uva e do viño. Nesta liña recordou a aposta da Administración Autonómica por produtos como as rutas do viño ou o bus do viño do Ribeiro, que se puxo en marcha este verán grazas á colaboración entre a Xunta e os concellos da zona.